Asiña. Hoxe vouvos ler un conto titulado Non fai falta voz. Todos os animais teñen a súa voz. Con ela poden amosar cariño e dicirse cousas bonitas. O can ladra, os cachorriños responden. O gato miaña, os gatiños tamén. A galiña cacarexa, os pitiños pían. O páxaro canta, os paxariños tamén. A vaca brúa, os becerros responden. A ovella bea, os cordeiriños tamén. O cabalo rincha, os podriños responden. O lobo opea, os lobiños tamén. O tigre roxe, os tigres pequeniños fan o seu xeito. O elefante berra, os elefantiños intentan, como poden. E a xirafa? A xirafa non ten voz. E a xirafiña? Aínda menos. Pero a xirafa ten un pescozo moi longo, tan longo que con el acariña a súa cría. Unha vez, unha xirafa pequeniña recibiu moitos aloumiños de mamá. Tanto lle gustaron que despois aprendeulle a un elefantiño. O elefante aprendeulle ao seu amigo o tigre. O tigre